Como todos os anos, o Garaxe Hermético convocou o seu concurso de banda deseñada en colaboración con Editoras Xerais. Por se non o coñecíades, este é un premio que se convoca para lanzar novas propostas de cómics destinados a xente nova. A obra galardoada este ano chamoume moitísimo a atención, e non é que diga eu só, pois o xurado xa salientou na súa resolución a grande capacidade de conexión que tiña esta obra co lectorado adolescente. Saíu este 9 de maio ás librarías, e tan cedo como puden corrín para compralo. O libro do que vos estou a falar é Idol, de Alba Chan e N. A premisa desta banda deseñada vira en torno a dúas rapazas, Vega e Ámbar, que deciden participar no concurso de talentos Idol, onde experimentan nesta etapa frenética da súa adolescencia problemas similares, enfocados desde puntos de vista distintos, o que fai moi interesante. Un dos seus puntos fortes para min. Na trama fálasenos de problemáticas como os problemas ca familia ou o medo a non alcanzaremos as nosas metas. No que máis destaca o libro, na miña opinión, é no seu estilo de deseño manjo, tan ben detallado que por veces chega el só para contarnos a historia e transmitirnos todos os sentimentos os que se concebiu. Isto faise especialmente palpável nos momentos de performance musicais. Sen dúbida ningunha, o final deixache con moita gana de máis, pois o libro estivo claramente condicionado polo número de páxinas que había no certame. Mas desde aquí estaremos atentos para ler as próximas obras que lancen nun futuro. Outro detalle que adorén foi, nos días previos do lanzamento do libro, publicar en viñetas por Instagram sobre os propios días previos das protagonistas de Idol. Para este vídeo intentamos poñernos en contacto cas creadoras e tivemos a sorte de que aceptaran de bo agrado responder algunhas preguntas para este vídeo. Así que, dentro entrevista. Pois a recepción do libro foi unha locura. A min personalmente cóstame moitísimo pensar que algo que fixen eu está nas maus de xente que non coñezo, que igual ata lles gusta, que non son os meus colegas e que non teñen a obligación, porque obligo eu, de ler os libros que faigo e que lles poden gustar. E a min pareceme unha locura. O sea, genuinamente é a parte que máis me mola de facer tebeos, ver como lles pode chegar a xente e como lles pode gustar. E como a mí me gustan outros tebeos, vaya. Pois, creo que podo falar por ambas ao decir que moi ilusionadas. Ver como o proxecto no que levamos traballando meses sae adiante, publícase e ver a xente gozao, pois, queras que non, alivia. Me flipa ver como a xente vive e sente Idol. Pois non o sei. O proceso de facer Idol foi bastante orgánico. Alba empezou a debuxar as páxinas sobre o story e que xa era bastante detallado de por sí e non chegamos a ter ningunha discusión en plan o estilo do cómic vai tirar por aquí, vamos a facer un manga, non o vamos a facer, porque ela xa facía algo rollo manga europeo e eu sí que tiven un pouco máis de drama a hora de facer a cor, pero porque tendo a pintar de maneira moitísimo máis pictórica. Pero bueno, que foi adaptarme un pouco e ao final sí que acaboume gustando un montón o cel shading este. Pois sobre o tema do manga, mira, é unha boa pregunta, porque nunca o pensara. Poida que sé que me influenzara un pouco a hora de compoñer as páxinas, sobre todo as viñetas soltas por encima doutras. Poida que tiña tan interiorizado que xa ni me fixo. Pois flipas, hostia delas. O sea, ao final meter unha historia en 66 páxinas que son de cómic, 72 do libro inteiro, é un puto coñazo. Porque tes que cortar un montón da historia, nos además viñémonos super arriba, queríamos meter un montón de tramas e foi un cristo moi grande. Agora Alma Meitz e eu estamos traballando en dos proxectos separadas, cada unha como autora integral, o sea que facemos todo en cada. E son sobre unha Idol 2, hai posibilidades e ata aquí podo ler. Buf, sí, tivemos que recortar moito, tanto que ao principio tiñamos pensado facer todo o transcurso do concurso, mesmo antes de que entrasen dentro del, pero as páxinas eran as que eran e non podíamos facelo tan longo. Mesmo escenas que tivemos que cambiar e recortar. Sobre Idol 2, nos agora estamos nos proxectos por separado, pero non nos gustaría facer un segundo libro,
ou o que veña. Temos moitas cositas pensadas para os nosos personaxes. A ver, o que pasa que Alba máis eu somos un estereotipo, cada unha do seu rollo. Unha máis punky, outra máis cookie, pero ao final todo tipo de personaxes que deseñan colegas e teñan como esa relación van se parecer a nós. Rollo Marcelín e a princesa Chicle ou cousas así. Pero sí que é verdade que basei un pouco a nosa experiencia no mundo do cómic coa que as protas están pasando no mundo da música. Porque as dúas somos dúas colegas que están meténdose nunha industria un pouquiño precarizada de cojones. E sí que foi un momento como moi guai para contar unha historia así. Eu podoche falar da miña relación con Ámbar, que ao final Alba podeche falar máis da que ten ela con Vega. E pois decirche que eu entendo moi ben a Ámbar porque eu tamén toco, en plan, toquei en varios grupos e toco a guitarra e o baixo. E si, o faigo para desestresarme totalmente cando estou moi saturada ou cando me quero relaxar é como a maneira que teño. E si que entendo esa pasión que sente ela. Ademais de que enfocamos as nosas paixones como dunha maneira super similar, porque eu no mundo do cómic, ao igual que Ámbar no mundo da música, o único que queremos é contar as nosas putas movidas. Para min, eu faigo cómics e escribo cómics porque son historias que teño aí, que me nacen, e se gustan ok, se non gustan ok, pero son cousas que necesito sacar de dentro. E gústame velas en algo físico diante de min. Buf, fixo que cho contou a miña compañera, pero é que Ene e eu, antes de que nos coñecésemos, xeramos a típica parella de amigas completamente opostas. Vamos, como Vega e Ámbar, que ao final son super parecidas ao Princesa Chicle, e Marcelín, de Hora de Aventuras, personaxes principais de Nana, e personaxes polo estilo. Pero se tivese que decir que me parezca a Vega sería o seu perfeccionismo e que lle molan moitísimos coreanos. Pois o que máis valoro é que o TVO está terminado. Non mo creo. O sea, cando teño TVO nas maus é como fixen isto. Pero o meu cerebro como que non como que asimila que o fixen eu. E todavía penso que eu fixen unha proxección astral de min que durante uns meses que non tive moita vida, que estaba pintando todo o puto rato e outro máis que estive escribindo. Pero sí, é unha pasada, telo diante e telo así publicadito, non sei que. Joder, está moi chulo. Pois valoro o proxecto por o tema de que xa é unha realidade. Só podo velo e preguntarme como carallo sobrevivín a dibuixar 64 páxinas en tan pouco tempo. E tamén que Ene e eu non nos matásemos no proceso de creación. Que vos gusta un montón, que sempre me fai moitísima ilusión ver as reaccións da xente ao ler o cómic, que os deixedes levar polos ses de merda, e polos idols, e as tías chulas, e todas as movidas que hai dentro do TVO. Só podo decir que a todas as persoas que aún non han lido a Idol, que se queredes ver coreanos. Tías chulísimas con ropas chulísimas, música, chistes malos e depresión, este é o teu cómic. Solo podo decir, gozadeo. E até aquí a entrevista. Quero agradecer a Ene e a Alba que aceptaran o convite ao canal para esta entrevista. Agora xa sabedes, correde por Idol as vosas librerías. Nos vémonos na seguinte.